Ola, que tal? Moi boas noites, saudos de Ricardo Rodríguez. Saudámolos hoxe dende a Sala Mozart do Auditorio de Galicia, donde un ano máis Radio Galicia, a cadena SER, vai a celebrar a gala de entrega dos seus premios Serenidade. Ainhoa Pestegui, moi boas noites. Que tal? Moi boa noite. Premios Serenidade, cos que a cadena SER en Galicia recoñece a trayectoria de persoas e institución que destacaron por algo neste ano 2015 que está a piques de rematar. E un ano máis, Noa, é o noso compañeiro Luís Pardo, o encargado de presentar esta gala. Hola, Luís, boas noites. Boas noites. Vese que outro ano máis non atopamos a ninguén, así que son eu. Que tal? Todo preparado? Todo listo? Todo preparado ten que estar, xa está prácticamente chea esta Sala Mozart do Auditorio de Galicia, xa temos todo listo, xa está preparadas moitas cousas detrás do backstage, e para que non poidera estar aquí hoxe connosco para acompañarlo, sabe que sempre pode escoitalo pola radio. Pero ademais de ti e dos premiados, imos ter moitísimo humor e moita música. Sí, moitísimo humor. Temos con nos alguén que non ten un premio Serenidade, aínda, pero que ten un premio nacional de teatro, non está nada mal, que son os Chévere. E temos tamén a nosa banda, os nosos músicos, a Xacobe Martínez Antelo, a Max Gómez e a Manuel Cebrián, que serán os encargados de poñer... Serán os encargados de poñer a música en directo, como se facía antigamente na radio. Bueno, Luís, vamos a deixarte para que acabes de prepararte, ainda que, bueno, xa casi estás preparado, e lembrámoslles a todos que, ademais de nesta Sala Mozart, podes seguir esta gala a través do 873 da Onda Media, tamén na nosa páxina web, en radiogalicia.gal, e no player de Radio Galicia na web da cadena SER. Todo listo neste Auditorio de Galicia para que arranque esta cuarta gala de entrega dos premios Serenidade, pero, como tantas veces na radio, será a volta da publicidade. Si hay algo que no puede faltar el día de tu jubilación, son ilusiones por cumplir. Tampoco pueden faltar retos por alcanzar, ni lugares por descubrir. Por eso, empieza a planificar hoy tu futuro con CaixaBank, para que puedas disfrutar de todo sin que te falte nada. Caixa Futuro, expertos en tu jubilación. Presumamos de todo que facemos ben, de todo o bo que temos. Presumamos do que somos. Presumamos, presumamos, presumamos como galegos. Presume de terra, de acento, de pedras, de materia prima, de ritmazo, de espiritualidade, de maxia, de meigas, de retranca, de riquiñez, de esgrima verbal, de pozo, de microclima. Aquí cada un ten o seu microclima. Presumamos de familia, de nais, de pais, de fillos. Presume de levar tantos anos dicindo todos xuntos: ¡vivamos como galegos! Así que xa o sabes, presume a galega, pero presume ata de can. Hola, que estabas de celebración, ya veo. No, yo iba gritando. Buenas tardes, bienvenidos a La Ventana. Y estamos rodeados. Lo importante es lo que pase desde el anuncio de Obama de restablecer relaciones. Te voy a decir una cosa, me fastidiaría que esta noche te quedaras dormido. La noche ampara la confidencia y ya sabe que a partir de este momento... ¿Dónde vas a estar mejor que aquí en Carrusel, por favor? Tenemos un par de noticias literarias, digamos, relacionadas con este programa. Cadena SER. Corren nuevos tiempos. Vamos a escucharnos.
tarde, señoras e señores, benvidos e benvidas todas a esta gala Serenidade. Aquí desde o Auditorio de Galicia vai dar comezo o Carrusel Teatral. Esta noite retransmiremos desde aquí en primicia mundial un acontecemento histórico. Asistiremos á representación por parte do Grupo Chévere dun texto de Manuel María titulado A farsa do Bululú, e nunha noite especial para a práctica do teatro, unha noite perfecta, humidade relativa perfecta, un campo de fútbol pulido para moverse escénicamente sin ningún problema, e temos con nós a un convidado especial, un convidado que coñece todos os entresixos do que é o teatro galego, un home que ten máis experiencia, sabe máis por zorro que por vello. Ele é un lobo, é unha coruxa, non, ele é un zorro, ele é o Raposo de Arteixo. Moi boas noites, señora Seri Iglesias. Que tal? Boas noites, hombre. Habías de respirar un pouquiño máis entre frase a frase, coño, senón non vas chegar ao segundo tempo, hombre. Cando se xoga na radio hai que ter serenidade, home, na radio serenidade. Sabias palabras, como sempre, do señor Arsenio. Xa que temos aquí, a primeira pregunta é obrigada. Que espera desta noite? Esta noite pode ser unha noite histórica, podemos vivir, podemos asistir a un acontecemento do que se falará ao longo tempo. Que espera desta noite, señor Iglesias? Bueno, eu espero unha noite moi chea de emoción, que duda cabe que cando hai premios a adrenalina desbórdase, non? Tanto para o que os recibe como para o que os devolve, non? Aí está, dando sempre, metendo o dedo na chaga, dando na diala, de sabias palabras, non hai nada que decir ao respecto. Ben, pois... Tamén me parece importante e reseñable o fichaje do Grupo Chévere para esta noite de gala de Serenidade, porque eles tamén veñen de levar un premio, o Premio Nacional de Teatro, que iso é un premio importante, non? Que os coloca noutra categoría. Podese dicir que eles agora están xogando na Champions. Están xogando na Champions, son de primeira división, sen ninguna dúbida. Obviamente, aí están os aplausos que refrendan esta aseveración. Claro que sí, claro que sí. Falando sempre coa verdade por diante. Ben, pois, señor Iglesias, se me permite, estamos aquí no Carrusel Teatral desde o Auditorio de Galicia, pero non é o único sitio onde se están levando a cabo acontecementos teatrais. Conectamos co resto de Galicia para ver que é o que está a acontecer noutros escenarios. Atención, compañeiros, conectamos co Auditorio de Narón. Estás aí, compañeiro? Sí? Boa noite, compañeiros. Estamos no Pazo da Cultura de Narón, onde hoxe o Teatro do Morcego vai estrear a obra titulada Presidente, de José Prieto, a súa primeira incursión no teatro comercial. A compañía xoga na casa, hai máis de 3/4 de entrada e unha gran expectación para ver a César Goldi, o actor que vai cubrir a baixa de última hora do crack coruñés Toriñán. Volveremos conectar cando o presidente faga a súa incursión na familia monoparental antisistema. Moi ben, moitas gracias, compañeiros, compañeiro de Narón. Parece ser que hai 3/4 de entrada, non está nada mal, non é moito, pero tampouco é pouco, que diría... Bueno, porque eu creo que o título de presidente é un pouco evidente, non? Especialmente agora que estamos en xornadas electorais, cun título así casi sempre xa sabes cal é o final da obra. De ti que nestas eleccións hai un pouco, está o xogo máis aberto, hai que ver o que pasa, pero pareceme que é un pouco oportunista o título, non? En todo caso, ben traído. Continuamos a nosa rolda e conectamos agora con Vilalba, porque no auditorio de Vilalba está se levando a cabo... Atención, compañeros, estás aí, Vilalba? Atención... Sí? Moi boas noites, compañeiros. A noticia está en Vilalba. Para todos aqueles que decían que no Auditorio Carmen Esteven non se ia programar nunca máis, aquí estamos, abarrotado, acheo ata a bandeira para asistir ao espectáculo desta noite. É un día, o único día no semestre que se vai abrir, pero cheo hasta non poder máis. Entradas a 35, 40, 45, hasta 50 euros e non cabe un alfinete. Todas as autoridades están presentes, acaso o noso presidente, que non está, por razóns de axenda non sabemos onde pode estar. Ben, asistiremos, non sei, compañeros, como dicía, a un espectáculo único. Unha única función en Galicia. Que digo en Galicia? En España, a cargo da compañía madrileña Tributo a ABBA, que representará aquí o musical mundialmente coñecido como Mamma Mía. Non digo máis, devolvo a conexión e con a xente aínda ocupando os seus asentos volveremos conectar cando xa esteamos no medio do gallo, compañeiros. Moitas gracias a ti, compañeiro, desde Vilalba. Señor Iglesias, que me pode decir? Cheo abarrotado en Vilalba para ver a compañía Tributo a ABBA, moita afición en Vilalba, polo que parece, non? Bueno, en Vilalba a afición teñen ao capón, non? Fundamentalmente.
Eu non sabía que tiñan tanta afición ás artes escénicas, pero é algo do que nos temos que felicitar todos, pareceme ben. En todo caso, unha boa noticia, un auditorio cheo é unha boa noticia. E rematamos a nosa rolda informativa índonos ata Ferrol. Atención, Teatro Jofre, Ferrol. Que pasa, Ferrol? Atención, Ferrol. Boa noite, compañeiros dende Ferrol. Estamos no Teatro Jofre, o primeiro teatro público privatizado en Galicia baixa para 5 anos. Estamos aquí xunto a muller que é a directora xerente da empresa concesionaria que nos vai falar das vantaxes deste novo modelo de xestión cultural. Muy ben. Bueno, pues las ventajas son todas, porque hemos empezado la temporada muy fuerte con el Zumba, para cubrir toda la demanda de Ferrol Tierra, pero también tenemos pilates, tenemos yoga para mamás, yoga para bebés, yoga para adolescentes, yoga para mayores, bueno, en definitiva, yoga para toda la familia. Esta temporada hemos inaugurado también el circuito quemagrasas, body tono, body step, vaya, todo lo que viene siendo hacer frente a los glúteos, abdominales y pectorales. Y hemos incorporado también el CrossFit, una mezcla de cross y fit, que bueno, es un poco difícil de explicar, pero es lo último, Y bueno, ahora me tendréis que disculpar porque se requiere mi presencia. Es que estamos levantando el patio de butacas para bailes de salón indoor. Pois moitas grazas, compañeiros. Despedimos aquí a conexión. Se produce algunha incidencia durante a clase de Zumba, volveremos conectar. Moitas gracias, compañero, desde Ferrol. Parece que son o Zumba. Ei, dalle. O Zumba está ben para precalentamiento, porque despois cando subes ao escenario hai que zumbarlle de carallo, non sabes? Sí, home, sí. É unha técnica boa, especialmente en escenarios tan pequenos como este, que son desagradecidos, non? Que é unha cancha pequena, é unha pena tendo aí ao lado da Cidade da Cultura, que está desaproveitada, ou aquí pejadiño, coño, a sala grande do auditorio, non? Bueno, a sala grande do auditorio... Xalín no Correo Gallego, en el Correo Gallego, que é cousa do Martiño, que desde que ten a Compostela aberta ten todo pechado, non? Pero era bo, eu creo que era fácil mover todo isto para lá, non nos costaba nada mover todo, e actuábamos ali, os cheves iban a estar, merecían unha cancha máis grande, o auditorio grande, coño, non isto, non? A verdade que non é tan fácil, non é tan doado, señor Iglesias, actuar na sala do lado, porque temos ali precisamente destacado un compañeiro que nos vai explicar o por qué non estamos ali, estamos aquí no carrusel teatral na Gala Serenidade. Atención, compañeiro, na sala grande do auditorio. Gabi Davila, andas por aí, que nos podes dicir? Podemos trasladarnos, si non entra... Boas noites, saludos desde a sala Ángel Braje do Auditorio de Galicia. Como vedes, está completamente baleira. Imos tratar de convencer a Paul Daniel, o director da Real Filarmonía de Galicia, que a estas mesmas horas están ensaiando. Imos tratar de convencer para ver si podemos traer os nosos invitados a esta sala que, insisto, está completamente vacía. Imos achegarnos, imos interrumpir un minutiño o ensaio. Paul, só un segundiño. É que temos unha gala da cadena SER na sala Mozart. Era para ver se podíamos achegar os invitados ata aquí, que está completamente baleiro, que non hai nadie. Por favor, máis despacio. Cadena SER. Soy inglés. Gala de la cadena SER. Pero unos premios estamos ensayando. Muy importantes. No, estamos ensayando. Es una hora nada más, una hora. Una horita nada más. Nos venimos, montamos, hacemos la fiesta, entregamos los premios y nos vamos. ¿Por qué? Es la cadena SER, muy importante, Paul. Tenemos que entregar unos premios. Cadenas. SER. Shakespeare, To be or not to be, SER. No exactamente, Paul, algo parecido. Cadena SER, una emisora de radio. Están todos nuestros jefes. Necesitamos para la cadena SER, para la cadena SER, un sitio grande. ¿Cómo significa cadena? ¿Cadena? Sí, cadena. No, Paul, no. Por favor, hombre. No, largo de aquí, largo. Tocamos Brahms. Por favor. Tengo que devolver la conexión, ya no escucho apenas nada. Se han puesto a ensayar, lo siento, no es posible, compañeros. Gracias, muchas gracias, compañero. Efectivamente,
esta era a razón, señor Iglesias, non era culpa de ninguén, non é culpa do inglés. Este inglés non o tiña fichado, non sei en que equipo xogará, no Manchester non me parece, pero bueno, se non pode ser, non pode ser, to be or not to be, xo dixo el, non? Sabe as palabras, se pode ser, non pode ser, non pode, to be or not to be, que gran dominio do inglés. Bueno, pois, xa que ten que ser aquí, pois veña, vayamos empezando canto antes, non? Bueno, antes de empezar, non te comentei, pero antes de empezar, ten que empezar realmente a gala de entrega de premios da cadena SER, a gala Serenidade, así que imos esperar un poquinho máis, aínda antes de dar paso ao grupo Chévere, e vamos dar paso ao noso compañeiro conductor desta gala, o noso compañeiro Juan como era? Luís, non? Luís Suárez, non. O do Barcelona non, o do Deportivo, non. Luís Suárez. Non, Luís Suárez non me sona, non. Juan Pardo. Luís Pardo. Atención, adiante Luís Pardo, compañeiro, cando queiras. Luís Pardo. Gracias, compañeiros. Eu o de Luís Suárez acepto se o bo, o de Monte Alto. O sea, ese o Luís Suárez bo que todos sabemos. Sí, nada. Agora volvemos, minuto e resultado nun momentiño. Bueno, boas noites, benvidos. Un ano máis estamos aquí na gala de entrega dos premios Serenidade. Estes galardóns que Radio Galicia Cadena SER, a emisora de Cana de Galicia, entrega cada ano a aquelas entidades e persoas que desenvolvesen unha trayectoria que así o merecese. Seguro que lembrades que nós con isto empezamos polo 75 aniversario. Agora xa é unha tradición, pero daquela empezamos porque era unha data así moi redonda, non? Despois reenganchamos no 80 e agora sí, xa o facemos todos os anos porque xa nos dá igual, non? Ímolo facer ano tras ano, sexa o ano que sexa, este o alcalde que estea. O sea, porque a verdade é que reenganchamos 3 anos, 3 alcaldes. O sea, non che dá tempo nin a collerlles cariño, En serio, mira que o intento. 3 alcaldes, un presidente, A ver o ano que ven. Pero bueno, un presidente, de momento, non? Os alcaldes, Ángel Currás, Agustín Hernández, igual anda por aí, non sei, Martiño Noriega, que tal as náuseas, ven. Cuídese que ten que durar unha legislatura, polo menos, para romper o costume. En fin, bueno, hoxe o que estamos a conmemorar aquí é, ademais da gala, o aniversario 82. Claro, 82 é unha cifra que non é como 80, non é como 75, non é unha cifra redonda, pero claro, para algúns o do 82 ten un aquel mítico, non? O 82. O espírito de Naranjito, non? Cando un podía pensar no espírito de Naranjito non pensaba en Albert Rivera, non? O outro Naranjito, non? Ese era o momento. Eran anos de moita ilusión. O presidente da Xunta votaba a Felipe González. Non o fixo máis, non? Polo da OTAN. Foi polo da OTAN seguro. É que cando un presidente di unha cousa e logo fai a contraria... Dos de Madrid, digo, non dos de aquí. Bueno, en fin. Pasaron moitas outras cousas nese ano 82. En Riazor naceu algo moi importante. Igual Arsenio se acorda, non era o Superdépor. No frontón de Riazor no 82 naceu o BNG. Daquela os nacionalistas andaban a unirse. E claro, agora parece moi doado, pero naquel momento o peor foi poñerlle o nome. Porque primeiro iba a chamarse Cunga. Conga non. Aí no da Conga a xente únese, pero para outras cousas. Cunga era Candidatura Unitaria Nacionalista Galega. Pero chegou un que sabía moito diso, non? Con isto de candidatura unitaria non podemos ir a ningures. Seguro? Dice. Non marees, e non marearon, e por eso quedou finalmente o bloque. En fin, que as cousas cambiaron moitísimo dende 82, pero nós mantemos a mesma ilusión e con esta ilusión imos entregar os premios Serenidade. Jacobe Martínez Antelo, Max Gómez, Manuel Cebrián, sempre ten que haber un Cebrián nunha gala de prisa, iso é algo obligatorio por convenio. E para empezar para entregar os primeiros premios chamamos o noso director xeral, o director xeral da cadea SER, Vicente Jiménez. Que tal? Está esperando. Primeiro premio Serenidade da noite. Cales son os motivos? Premio Serenidade pola súa constante disposición a compartir os seus coñecementos en materia judicial e polo seu traballo rigoroso a prol dunha maior proxección da cidade de Santiago de Compostela. Está a fronte do colexio dende o Día dos Inocentes do ano 2002, cando se converteu no decano máis novo de España.
O xurado recoñece a súa capacidade para traducir a linguaxe común a escura terminoloxía que se emprega no mundo da xudicatura. Premio Serenidade para o decano dos abogados de Santiago, Evaristo Nogueira. Recolle o premio o propio Evaristo Nogueira. Boas tardes, boas noites, señor presidente da Xunta de Galicia, señor alcalde da capital de Galicia, director xeral da Cadena SER, director da Cadena SER en Galicia. Sin dúbida, miñas primeiras palabras teñen que ser de agradecemento á Cadena SER por este inesperado recoñecemento. Cando me chamou por teléfono fai un mês aproximadamente o director da Cadena SER en Galicia, a primeira cousa que me veu á cabeza foi Lucecita. Lucecita era unha telenovela de fai máis ou menos 40 anos que emitía a Cadena SER tamén aquí en Galicia, e eu escoitaba a Lucecita cando non debía escoitar a Lucecita. Lucecita era, apasionaba a miña nai a radionovela, era en horario lectivo e coincidía que moitas veces eu estaba enfermo e escoitaba aquela Lucecita. Tamén cando non estaba enfermo e facíame enfermo porque os días seguintes realmente tiña examen de matemáticas, non? Despois tamén por a noite escoitaba a Pablito Pablo. Non sei se sabedes quen era Pablito Pablo. Pablito Pablo era o presidente da Federación Española de Fútbol, a quen José María García en hora 25 gustaba de moito falar daquel presidente da Federación Española. E despois escoitábase sempre a Antonio Bermúdez e a Santiago da Vila, a quen de verdad lembro con moito recordo naqueles partidos do Compos, do Compostela, que viaxábamos por ali en Serie A regional. Non entendo, señor director xeral, este recoñecemento á miña persona, pero me fai realmente unha ilusión grande. Recibo este galardón dunha radio que transmiteu sempre valores de liberdade, de moita liberdade. En momentos en que o noso país era complicado, como diría Luis Eduardo Aute, la libertad, derecho de la humanidad, es más difícil encontrar rosas en la mar. Recibo este premio como recoñecemento á abogacía, non como algo persoal, como recoñecemento á abogacía e, se me permitides, aos compañeiras e compañeiros de quenda do oficio que día a día están garantizando o dereito a tutela judicial efectiva en este país. Decidín ser abogado por dúas razóns. A primeira, porque vivín na miña casa, desde cativo. A segunda, tamén porque un día uns asesinos despiadados entraron en Atocha e mataron a uns compañeiros que loitaban pola liberdade. Esas foron as dúas razóns principais polas que eu son abogado. Teredes desde a Cadena SER sempre a vosa disposición. E como todo premio que se recolle, en Bester ten dúbida de dedicalo. Voume esquecer de moita xente, a máis o tempo apremia, Luis me dixo 2 minutos e medio, e xa supero. Sí, señoría. Pero de permitirme dedicarlo, cando os abogados dicimos aos xueces, señoría, vamos acabando os nosos informes finais, os xueces empezan a temblar. Vamos rematando, entonces empezan a temblar. Luis, vou rematando. Estaba a dedicarle a moita xente que me vou a esquecer, pero quero dedicarle a meu pai, que sin duda me transmiteu uns valores que se cada hora non supen devolverllos. A miña nai, con quen compartimos Lucecita e o vicio de fumar. Os meus dous pequenos, Pablo e Antón, a quen lles pido perdón por non poder estar máis tempo con eles. Quero vos, rapaces, e moito. A súa nai, Dolo, a mellor nai do mundo.
a miña parella, a miña dona, Chus, por intentar comprenderme cando ás veces sou incomprendible. E ao revés tamén. A Gerardo e a Vitorino por estar aí sempre, sobre todo nos malos momentos. Aos meus irmáns Miguel e Bernardo e todos os meus sobrinos. A Xunta de Goberno por fiarse constantemente de min. A unha figura histórica que para mí significou moito, Salvador Allende. E finalizo con José Agustín Goitisolo. Escribeu unha poesía que lle puso letra e música ao mestre Paco Ibáñez, que entre outros moitos concertos a cantou en aquel mítico concerto de Olimpia de París. E dice: tú no puedes volver atrás, porque la vida ya te empuja, como un aullido interminable. Te sentirás acorralada, te sentirás perdido sola. Tal vez querrás no haber nacido, Pero tú siempre acuérdate de lo que yo un día te escribí, pensando en ti como ahora pienso. La vida es bella, ya verás, como a pesar de los pesares, tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos. Un hombre solo, una mujer así tomados, de uno en uno, son como polvo, no son nada. Entonces siempre acuérdate de lo que un día yo escribí, pensando en ti como ahora pienso. Nunca te entregues, ni te apartes junto al camino, nunca digas no puedo más y aquí me quedo. Otros esperan que resistas, que les ayudes tu alegría, que les ayudes tu canción entre tus canciones. Entonces siempre acuérdate de lo que un día yo escribí, pensando en ti, como ahora pienso. La vida es bella, ya verás como a pesar de los pesares, tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos. No sé decirte más, pero tú debes comprender que aún estoy en el camino, Pero tú siempre acuérdate de lo que yo un día te escribí, pensando en ti, como ahora pienso. Va por ti, Nacho, va por ti, ¿no? Bonito discurso, decano. Pena que nos fixera spoiler co de lucecita de outro dos premios, pero bueno. En fin, segundo premio Serenidade da Noite, este vai para bastante máis lonxe. Sí, exemplo de superación onde o Sasa obtivo o pasado setembro en Chicago o seu quinto campeonato do mundo de triatlón, unha cifra nunca antes acadada por ningún atleta. Unha anomalía cardíaca fixo que lle retirasen a licenza para competir durante 3 anos, pero o noso premiado tamén gañou esa batalla para regresar e converterse no mellor triatleta da historia. Premio Serenidade para o campeón do mundo de triatlón, Javier Gómez Nolla. E como está en Nova Zelandia, recolle o premio o seu adestrador, Carlos Prieto. Boas noites, en nome de Javier, gracias por este merecido premio. Non pode vir, discúlpase, porque está nun período de vacacións, non ten moitas ao largo do ano. Hemos decidido estas 3 semanas darlle un pouquiño de descanso. Chegará a próxima semana a Galicia co claro obxectivo de empezar a traballar duramente para o seu próximo reto, que será o 18 de agosto na Praia de Copacabana, e intentar saldar unha deuda que ten ca historia. Traballaremos duro para intentar conseguir o mellor resultado nos Xogos Olímpicos de Río de Xaneiro e dedicarlo a todos os galegos. Moitas gracias por este premio e boas noites. Así, sin poesía ni nada. Bueno, Vicente. Boas noites,
presidente, alcalde, autoridades, amigos de la cadena SER. En primer lugar, voy a pedir disculpas por no ser capaz de ir más allá de un simple saludo en gallego. Me encantaría poder utilizar más esa hermosa lengua, pero creo que la destrozaría. Por los pasillos de la radio, por los mentideros de la cadena SER, suele decirse siempre que hay tres cosas que vertebran España: el Corte Inglés, la Guardia Civil y la cadena SER. La broma, que no es más que eso, una broma, sin embargo, creo yo que encierra una gran verdad de este humilde medio, que es su capacidad para estar en todos sitios, su capacidad para confundirse con el terreno, su capacidad para estar cerca de los ciudadanos. En definitiva, su capacidad para estar en cualquier rincón de nuestro territorio. Yo creo que es difícil encontrar una ciudad, por pequeña que sea, donde no se pueda ver el logo de la cadena SER o de alguna de nuestras emisoras musicales. Esta noche aquí se celebran muchas cosas. Hay premios más que merecidos, pero creo que también celebramos de alguna manera, por ser Radio Galicia la organizadora de los premios, creo que celebramos también, decía, ese pequeño milagro de la radio. Permítanme que les diga que la cadena SER cada día llega a más de 12 millones de oyentes. Uno de cada dos oyentes de radio en España elige cada día alguna de nuestras emisoras, ya sea radio convencional o radio musical. Disfrutamos de más de 500 estaciones, y de esas 500 estaciones la mitad son de gestión propia y el resto de nuestros asociados y afiliados. Con esto quiero decir que creo que podemos probar nuestra voluntad de estar allí donde está la gente y sobre todo de ser capaces de sobreponernos y hacer frente a no pocas dificultades. Podría decirse que lo local, el querer estar en todos sitios y al lado de toda la gente de este país, forma parte del ADN de la radio y les puedo garantizar que no es sencillo. Han sido tiempos de crisis, seguimos en tiempos complicados y tener una operación de radio con más de 500 estaciones y abarcando todo el territorio y el 100% de la población española, les puedo garantizar que es una empresa compleja y que requiere enormes sacrificios. No den por hecho que eso se hace o que va de eso a. Al contrario, hay que poner mucho talento, por suerte lo tenemos, y muchísimo esfuerzo. Hoy puedo decir con orgullo que más de la mitad de los ingresos de la cadena SER proceden de los equipos comerciales locales y que en los últimos años, mientras otras compañías han ido reduciendo su operación de radio local o regional, han ido quitando recursos, nosotros hemos hecho un gran esfuerzo por mantenerla. Lo hemos conseguido en algunas ocasiones, en otras con más dificultad. Ha habido despidos, ha habido recortes, ha habido ajustes, pero todo se ha hecho con la voluntad de poder mantener nuestra presencia allí donde creemos que debemos estar, que es al lado de cada uno de los 24 millones de oyentes, que esa es la penetración que tiene la radio en España. La radio tiene por delante enormes desafíos, productos de la revolución digital. No somos ajenos a lo que está sucediendo. Pero desde nuestro punto de vista, desde los que hacemos la radio, y yo soy un periodista, el desafío que tenemos es el de siempre, que es seguir siendo necesarios. Aspiramos a muy poco, básicamente a poder hacer información y entretenimiento con rigor y honestidad que permita a todos ustedes, a nuestra audiencia, gobernar su vida de forma autónoma, con buena información, con buen entretenimiento y que les permita, insisto, tomar sus propias decisiones. No aspiramos a más. Son tiempos confusos, tiempos difíciles, hay mucho ruido, se confunde en ocasiones demasiado comunicación con información, hay mucha intoxicación, hay muchos nervios. Estamos en un momento complejo en España, no les voy a citar los múltiples problemas que afronta este país, pero ahí va a estar la SER. Y vamos a estar con lo que tenemos, la voluntad de informar con rigor y con honestidad. Esas son nuestras herramientas, no tenemos otras. Esas son las herramientas de todas nuestras emisoras y, por supuesto, las herramientas de Radio Galicia. Muchas gracias y buenas noches.
carrusel teatral ali onde o deixáramos. Estábamos a piques de facer entrar ao grupo Chévere para representar un texto de Manuel María Farsa do Bululú e aquí seguimos desde o Auditorio de Galicia dentro da Gala Serenidade con noso convidado de excepción, o señor Arsenio Iglesias. Creo que xa poderíamos ir avanzando, pero antes... Bueno, se non é sin tempo, xa podemos empezar cando queira. Sí, pero antes, como decía, imos ir antes a camarins para ver como están os actores, cal é a preparación previa antes de sair á escena, que é o que se vive en camarins. E temos ali destacado ao noso becario particular que foi coa cámara a ver se pode coller algunhas imaxes, a ver que é o que está pasando detrás do escenario. Atención, aí está o noso becario coa cámara chegándose, gracias. Aí está, camarín de Miguel de Lira. Este é o mellor que teñen en Chévere, coño, pero non creo que estea, porque últimamente anda moito desmorga, home. Non parece estar Miguel de Lira en camarín. Non está este. M. Cortés, bueno, prometía moito, pero últimamente non se sabe nin onde anda. Tampouco está... Eu creo que deixou o chollo este tamén, o Tampouco Cortés. está Manuel Cortés. Seguimos polos corredores da parte de atrás. Polos pasillos, hai que chupar moito pasillo para o teatro galego. Aí está o camarín de Luis Pardo. Efectivamente, nunca nos sale o nome de Luis Pardo, pero tampouco está, non sei que pasa aquí. Aí está, Xesús Ron, o primeiro actor da compañía. Vamos ver se está dentro. Este é un canteirán que ha de estar. Pero vamos a ver, xa vai, non vos dixen que necesitaba polo menos 3 minutos para entrar en personaxe, home, Perdón, é que estaba tan metido en personaxe antes de sair de que medio sodes. Cadena Ser, escoito a José María García todas as noites, pero agora non vos podo atender, un momentiño e ao final xa falamos, gracias. Está un pouquiño desfasado este, non? Bueno, ten un pouco de mal humor. Isto é mítico no teatro. Aí está, volvemos outra vez ao corredor. Pasillo, o teatro galego a chupar pasillo, si non chegas arriba. Flequeis, moi bonito, chaval, moi bonito. Todo isto está moi ben, pero non falta a sustancia. Agora chegamos ao camarín de Patricia de Lorenzo, a primeira actriz da compañía. Aí está, abrimos a porta, vamos ver que pasa. Mira, ves, trouxe no novo da casa esta mañá, mira, non queda nada prácticamente. Bueno, a ver se deixamos tamén un pouquiño de tempo, porque a mí non me dá para tapar tanto poro, entendes? Porque imos cumplindo anos e hai moito que tapar, toda esta marca de carácter, todas estas roxeces, estes puntos negros que xa son fochancos, entendes? E a cuperosis tamén, que ela tamén. Bueno, nena, hai que ir pensando en operarse, de acordo? Fala ti agora que a mí non me paga por eso, Mira, eu a estas alturas... Que queres que che diga? Ela está... Que ese café non ten jotas! Bueno, mira, o café despois, agora temos que, se me permitides, hai que axustarle un poquinho a faixa tamén, así que é un poquinho de intimidade, por favor, sí. Sale, compañero. Salimos. Sale, compañero. Por favor. O becario era bo que salir, este é o que trouxeste desde a copia, non? O becario. Aí está, que mirada, que intriga, que presencia. Está preparando o texto, co texto vai patinar, xa verás, porque é malo. Aí está, pois moitas gracias, compañeiro. Isto é o que se está cocendo agora mesmo en camarins. Eu creo que xa deberíamos ir a comentar o que temos en escena. Temos un espacio escénico para aqueles que non nos estén vendo prácticamente pelado con só dos obxetos que eu describiría un tallo e unha tina, me parece. Pois sí, é unha boa descripción, que duda cabe, non? Son dous obxetos que, se me apuras, hasta sobra algún deles, non? Nun espacio tan achicado, ademais eses obxetos tan plasticosos, eu creo que hoxe en día no teatro levase a cousa máis de espacio vacío, como aquel Peter Brook, aquel inglés que agora xoga no Paris Saint-Germain, non? Que se montou a cousa ali en París. Ben, en todo caso... Oscar Wilde, tamén outro inglés que tamén foi para lá para Francia, non? Manuel María Terrachá, é mellor espacio amplio, espacio vacío, non? Non sei para que carallo queren estas dous objetos. Bueno, eles saberán, vamos ver, porque acaban de salir xa a escena o actor e a actriz principal do grupo Chévere. Aí estamos vendo facendo exercicios de quecemento pola banda. Ela está... Ela é moi expresiva, ela é entregada, moi concentrada. El, sen embargo, parece que está facendo as súas ablucións con un pouco de café e un pitillo. Ele está dopado, home, ele entra dopado ao escenario. Está moi cómodo en escena porque leva moitos anos, é unha eterna promesa. Non ves que entrou en zapatillas ao escenario? En zapatillas, ni máis ni menos. Eso que espera triunfar sin baixar do autobús, que se di vulgarmente. Ben, pois despois disto, vamos, non sei, deberían empezar.
non sabemos nada, sigue facendo exercicios de estiramento. Sí, parece que... Eu teño moitas ganas de vela ela, son un fan entregado dela. Atención, Chévere vai representar a farsa do Bululú, un texto que non se representa desde o ano 1979, di ti que ao mellor tampouco había necesidade. Non, igual non había necesidade, pero como son as letras galegas, pois é unha cousa así tamén un pouco oportunista, non? Vamos a ver. Facunda! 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 Dendes que ti estás ao meu lado, a tarefa de gobernar faíseme máis doada. O noso prestixio internacional medra. Os revoltados e revoltosos desapareceron do país e a cociña real renovouse toda e resulta moito mellor. Non é creíble, está sobreatuado, non sabe? Dormindo un pouco a dramaturxia, me parece a min. Sí, na farsa, está na farsa, non? A ver ela ahora. E aumentou o patrimonio real. Impresionante. Mira, unha frase sola que ven colocadiña, creíble, natural, ten xa o público chupándolle na man, xa ten o público con ela. E agora, era mellor que seguira falando ela. Pois é verdade. E sabe la razón, Bululú? Só eu sei que ti te ocupas da administración. Espectacular triangulación, tiki-taka teatral como non vimos antes nunca. Parece que están actuando de memoria, señor Iglesias. Si, el non é creíble, triangula ben, como xa dixen antes, é un carrilero nato, tira pa a direita. Ten un pouco de tendencia á direita, non? Pasa como moitas cousas neste país. É verdade. Os revoltados, os inconformistas e os revoltosos expúlsanse do país. Confíscaselles os meus bens. Un 10% é pro denunciante. Outro 10% é pro axentes da autoridade. O 20% que queda é para o patrimonio real. Así desfaste dos enemigos e aumenta o tesouro. Ela é unha maravilla. Rozou aí un pouquiño, está un pouco... Pero saiu moi ben, moi ben... Moi ben parada, porque ela improvisa, ela é de boa madeira, como os zocos que leva, coño. Sabes que non está mal cavilado. Como se... Como se aprobou iso? Porque eu son un rei constitucional. Parece que o actor ten problemas, rascou un pouco o texto, señor Iglesias. Rozou a erva toda, carallo, con ese texto. A ver. Iso non se aprobou en ningún lado. Foi idea miña. Ese tipo... Ese aproba... Está utilizando fatal os pronomes. Está colocando o pronome fatal, está lle metendo un sachazo. Atención, porque parece que hai lesión de bolsa, a peor lesión que pode haber para un actor. Aritenoides, quizás, cricoides, non sabemos. En todo caso, entre 4 e 6 semanas pode que estea fora de xogo o primeiro actor que non sabemos por qué. Gripón, colocar tan mal os pronomes genera autolesións, non? Eu vino, claro, bueno, vamos ver a moviola, a ver se podemos ver. Empezamos a repetición da xogada, a ver que foi o que aconteceu exactamente. Aí estamos, ao principio. Ben. Foi idea miña. Bueno, parece que pasaron máis cousas das que non vimos. Coa cámara lenta estamos vendo que efectivamente quizá foi ela que provocou la pote de dereita, la pote de revés. Estáse cebando, aí está cortando o aire con un uppercut no ventre. Impresionante, estálle batendo como se debera cartos. Agarra polo nariz, retorce o nariz, mételle un rodillazo, soñazo á altura das partes nobles. Atención, porque estáse cebando nel. Aí está, colle a gorsa. Probablemente aí lle rompe o cricoides. Vai con el o chan. Aí está, tirando no chan. Pobre home, ata aquí chegou e non creo que lle quede moito. Patada no cu. Non. Aí está. Eu non vexo tanta cousa. Parece que despois dos lapotes veñen os lapos.
Bueno, pero a cuspir é normal, o resto foi unha carga legal, coño. No escenario é normal tamén pelear polo espacio escénico, hai que dar codazos, non? Xa temos a razón da lesión. Non parece que fora cousa dele, A ver, el colocou malo pronome, pero tampouco non é culpa dele, é culpa do goberno que non coloca o pronome ben nin o presidente, non? Que non dan exemplo, coño. Aí está pedindo tempo, efectivamente a lesión pode ser de alcance, temos que interrumpir aquí neste momento. Pero non tiña que pedir tempo, tiña que pedir o cambio. Xa, home, pero a plantilla está como está, non hai fondo de armario. Así non imos a ningún lado. Pasamos entón, seguimos coa gala. Seguimos coa gala á espera do que poda acontecer co primeiro actor da compañía. Pasámoslle a conexión outra vez ao noso compañeiro Juan Manel... Luis Suárez, Luis Suárez, non, tampouco é... Juan Pardo. Luis Pardo, perdón, aí está, gracias, compañero. Está chupado. Con todos vos, Luis Pardo, entón. En fin. Non haberá pardos famosos como para lembrarse. Estábame fixando eu que o da temperatura debe estar mal. Menos 22. En fin, seguimos adiante. Seguimos coa entrega de premios e para os dous seguintes chamo o escenario para que se encargue desta entrega o alcalde de Santiago, Martiño Noriega. Que me da que o alcalde sí que trae poema. Que barbaridade. Terceiro premio Serenidade da Noite. Podemos decir que de algún xeito lle damos aos nosos anfitrións. A piques de cumprir 20 anos, está considerada pola crítica a cuarta mellor orquestra de España, formada por 50 músicos de diversas nacionalidades. Ela mesma representa o espírito aberto da música. Dende a súa base neste mesmo auditorio, leva 2 décadas paseando o nome de Galicia polo mundo, pero ademais este ano percorreu os barrios de Compostela para chegar a música clásica a todos os públicos. Premio Serenidade para a Real Filarmonía de Galicia. Recolle o premio a xerenta do Consorcio de Santiago, Belén Hernández. Non lea iso, o que hai aí, non. Non, vale. Presidente, alcalde, autoridades varias, amigos, amigas, orquestra. O primeiro que teño que decir esta noite é que recollo o premio no nome de Paul Daniel, que é o director artístico da orquestra, que esta noite está dirixindo en Burdeos e non nos pode acompañar. Co su carácter británico firme pero cortés, indicoume que o primeiro que tiña que decir es presentarlles as súas disculpas nesta noite e decirlles, bueno, que perden un showman e gañan unha aburrida xestora para este momento. E tamén dicir que Paul estaría moi doído de oír falar de Manchester porque ele é do Arsenal. Isto é moi importante deixalo claro por las consecuencias que pode ter. Bueno, en segundo lugar, evidentemente, agradecerlle a Cadena Ser este premio que ademais o cadraron no momento adecuado porque facelo coincidir co 20 aniversario da orquestra que se cumple justamente nesta temporada para nós é moi importante. Evidentemente, un momento de mirar o pasado e reflexionar sobre o presente e tamén tratar de albiscar os retos de futuro. No pasado, sen dúbida, agradecer e lembrar a todos aqueles que de un xeito ou outro nos acompañaron ao longo do camiño. Non quero dar nomes porque, bueno, seguro que me esquezo de alguén, pero evidentemente a todos os presidentes, que son os alcaldes de Santiago do Consorcio, a todos os xerentes e sobre todo aos directores técnicos e aos músicos da orquestra que pasaron por aquí, nos acompañaron, algún deles, xa non podemos ni compartir o premio nestes intres, e tamén o Auditorio de Galicia. Esta casa nai, que sempre é o seu persoal, o seu xerencia, que sempre se preocupan de facernos máis doado o día a día. No presente falaba o director xeral da SER destes momentos que vivimos, non? De separacións, de fendas que se agrandan, de problemas de tránsito de refuxiados,
digamos, de deixar claro onde estamos un e outros, sin saber moi ben de que outros falamos, en ese contexto é onde hai que pôr en valor o traballo de 50 músicos que son de 14 nacionalidades diferentes, de lugares como a Rusia máis afastada, Xapón ou Argentina, evidentemente de creencias distintas, de opcións políticas variadas e mesmo sexuais que cada semana se xuntan, trascenden todo eso e son capaces de interpretar unha linguaxe única como é a música. Linguaxe que nos trascende a todos nós, que nos transporta a outra dimensión e que realmente os que vivimos esa paixón nos fai creer que é posible realmente un mundo mellor en algún momento. A verdade é que ademais o fan moi ben. Non só a crítica, quero dicir, o público, os nosos abonados, aos que lles estamos eternamente agradecidos, saben que a calidade da orquesta é magnífica. A veces cabe pensar como que por ósmosis ou non sei, contaxiáronse un pouco da grandiosidade da cidade, non? Digamos, dese carácter casi mítico ou sobrenatural da cidade, de unha cidade que trascende un pouco a súa esencia para formar parte, digamos, do imaginario de moitas persoas ao longo do mundo. Pois a orquesta é un pouco así, non? Digamos que premiouse dese carácter da cidade para facela pois aínda máis grande. Pero é verdade que, bueno, aquí é onde estamos moi orgullosos, pero tamén queremos mirar ao futuro, e aí en ese futuro é onde está este programa de achegarnos aos barrios. Ahora o que queremos facer é ser capaces de que esa esencia da música da que falábamos chegue a canta máis xente mellor, aos barrios, aos centros socioculturais, ás rúas, os concertos didácticos, os concertos familiares. É dicir, o programa Descubre a túa orquesta. Calquera cousa nos vale se é para chegar a música a canto máis xente mellor. De eso se trata. Ese é, digamos, a nosa responsabilidade e o noso reto. Nada máis. Moitas gracias a todos. Vai para eles. Sí, saquen ya fotos xa que pesa. Bueno, 20 aniversario da orquestra, da Real Filarmonía, o noso seguinte premiado tamén está nunha data sinalada. Unha institución ao servizo das persoas que no canto de rexeitar e estigmatizar a adicción trata como unha enfermidade e axuda aos enfermos a buscar unha saída. Nestes primeiros 25 anos de vida, axudou a máis de 15.000 persoas a comprobar que das adiccións se pode saír. Unha entidade que esperta o mellor de cada un de nós. Premio Serenidade para Proxecto Home. Recolle o premio o seu director Ramón Gómez Crespo. Boas noites a todos e a todas, querido presidente, señor director xeral de Cadena SER, distintas autoridades aquí presentes, señor alcalde, distintos da Cadena SER, Radio Galicia, amigos e amigas todos. Pásase mal. Sempre hai un nerviosismo que se adueña, polo menos de min, cando teño que intentar transmitir tan só tres cousiñas. Unha, moitas grazas a Cadena SER Radio Galiza por pensar en nós, que ademais, neste remate deste ano, estamos, como ben dicides, celebrando o 25 aniversario co longo de todo o ano. Fomos, de alguna maneira, dándolle cancha a todo eso no que creemos e que é tan necesario para ser un referente no labor que diariamente intentamos facer con humildade, con alta profesionalidade e cun espírito e entrega de xenerosidade que quero suliñar e resaltar
porque é froito dun equipo humano de máis de 100 e pico profesionais que ao longo destes 25 anos foron apostando por unha realidade que no día a día ben sabedes todos e todas que non é doada, pero que sí é certo que merece a pena, e que sí é certo que houve unha gran transformación, e que sí é certo non porque o diga eu, sino porque poderían suliñar máis de 35.000 familias que dun xeito ou doutro foron atendidas ao longo destes 25 anos. Pero tamén é froito do esforzo de milleiros de voluntarios, do esforzo de tantas familias que día a día non dudan e siguen crendo que hai saída. E iso merece a pena axudalos, e iso merece a pena contemplar un horizonte de esperanza. Eu teño que decir, Proxectome é unha realidade altamente esperanzadora tamén por a aposta e por a credibilidade da que nos fixestes día a día todos as institucións públicas, Xunta de Galicia, concellos, distintas institucións públicas, tamén moitas privadas e, sobre todo, un montón de xente anónima que dun xeito ou doutro colabora abnegadamente para que non recuemos, senón que mantiñemos a porta aberta e seamos cada día, se pode ser, máis eficaces facéndolle frente a esta gran pandemia que hoxe non falamos de drogadicción, senón de adiccións e que eu coido que nos queda un camiño. Hoxe mesmo estamos celebrando o Día Internacional da SIDA. En definitiva, estas organizacións apostamos por intentar ser canles de vida para moitos mozos e mozas que lle fai falta e tamén para ser un instrumento de sensibilización, de integración e, se é posible tamén, plataforma de integración sociolaboral. Nesta laboura levamos 25 anos, nesta laboura coido que teremos que seguir, pero solamente contemplaremos un horizonte de esperanza gracias a todos vós. E, permitidme, tan solo unha referencia sin que soe a gabanza ou a loubanza baleira. Os medios de comunicación, como non a ser neste día que nos agasalla, pero os medios de comunicación eu sempre digo que hai que agradecer moito, porque sodes a nosa voz onde non podemos chegar, e sodes a voz e a presencia de tantos milleiros de mozos e mozas que loitan por sair do gran túnel da súa dependencia ou da súa adicción. Por eso, moitas gracias por este premio que nos dades e ojalá sigamos sendo merecentes da vosa confianza e da vosa estima. Grazas a todos. Bueno, alcalde, xa pode ler o discurso que Ramón xa sabe o que é. Moi boa noite a todos e a todas, presidente, autoridades, veciños, veciñas, familia da Cadena SER, músico, familia Chévere. É un placer compartir tempo e espazo hoxe aquí nesta gala. Unha das cosas que ten a capitalidade é unha carga institucional importante. Hoxe, pola mañán, coincidía co señor presidente nun acto de Vodafone na Cidade da Cultura e ao despedirnos dixenlle vémonos pola noite. E logo dixen como me cambiou a vida. Isto vai para competir con Luis, porque estaba escoitando aí arriba do escenario e pensaba, máis que Luis Pardo podíanlle chamar Luis Buenafuente, porque además ten un toque en xovenciño de Buenafuente bastante marcado, non? Bueno, calidade do que é sereno, do que non sofre ningunha alteración do seu ánimo. Eso é a serenidade a que hoxe nos reúne aquí, que é unha característica daqueles que moitas veces son capaces de non perder os nervios, de estar tranquilos en calquera situación e manter a calma. Por exemplo, a serenidade dos xornalistas, especialmente os que traballan en radio e moitas veces entran en antenas sen ningún tipo de papel para contar unha mala noticia ou algo que acaba de acontecer. A serenidade dun médico cando ten que dar unha mala noticia a xente que quere, a xente que estima, as familias dos seus doentes, ou
a propia serenidade que teño eu todas as mañás cada vez que leo a prensa local. Eu son máis de escoitar que de ler últimamente. Por eso me declaro o inte da cadena SER. Todos temos defectos e ás veces penso na cuestión da potencialidade da radio, de como nestes tempos de novas tecnoloxías, do digital, do avance das ciencias, a radio persiste, a radio persevere, a radio sigue medrando, non? E eu creo que é por moitas cuestións, non? Unha é a inmediatez, outra é a información, outra é a compañía, non? E outra forma parte xa dun espacio místico que é acompañarte desa voz que sempre está aí contándoche pois as novas, pero tamén facéndote rir. E tamén, como non, a serenidade moitas veces é unha cuestión que fala de cumprir anos e de ir cumprindo anos e de non perder a esencia que te caracteriza, gañar en experiencias sen faltar as orixes e sen cambiar o que te fixo chegar a ser quen és. Canto máis analizan os psicólogos as carreiras de distintos profesionais que acadaron éxito nas súas profesións, menor papel ten o talento innato e maior o que desempeña a preparación. En diferentes experimentos tense incluso estipulado a regra das 10.000 horas, aquela que prima o traballo, que prima a experiencia, aquela que fala de que unha persoa que lle dedica máis de 10.000 horas a un determinado traballo pode considerarse un experto. No caso desta casa, da cadena SER, non só chegan esas 10.000 horas e esas experiencias, senón que as sobrepasan con creces. Ao falar de Radio Galicia, estamos a falar de máis de 80 anos facendo radio, e facendo ademais boa radio, algo que non só valoramos os que temos certo vencello con este universo radiofónico, senón os que diariamente, e son moitos, e o sabemos polos diferentes estudios, sintonizan o 90.2 da FM, o 873 de onda media. Esos que almorzan con Xaime, toman o café de media mañá con Luis ou Ainhoa, comen e merendan con Aida e tamén pasan os mediodías dos domingos nas súas entrevistas, cean con Ricardo e descansan a fin de semana con Luis e Lara. En definitiva, milleiros de persoas, milleiros de veciños e veciñas que ademais saben que Radio Galicia, Cadena SER, é unha radio que conta historias e que nos achega ao relato de Cidade de Santiago dunha maneira contrastada e con rigor. Falábamos da experiencia. Eu, nos últimos 8 anos, a pesar de que nunca tive en vocación de estudar para alcalde, adquirí máis de 20.000 horas de experiencia na xestión municipal. Pero se algo aprendín en todas esas horas é que para ser bons profesionais necesítanse medios, pero sobre todo necesítase vontade de facer as cousas ben, e a vontade e a profesionalidade que amosan a xente que traballa nesta casa cada día resulta evidente, porque a mellor é evidente que debe haber críticas, pode haber momentos nos que se fagan as cousas mal ou nas que non todo saia, pero hai unha máxima que esta casa eu coido que tenden de que naceu hai máis de 80 anos e que tivo a serenidade de manter, que é a honestidade. Un valor que resulta primordial e que non sempre somos capaces de percibir no día a día, un valor no que caben as críticas constructivas, útiles, e xa non só para os que temos o mandato cidadán de gobernar, senón para a propia cidadanía, constructiva porque nos permite seguir adiante e facer as cousas mellor. Eu é a primeira vez que teño oportunidade de estar aquí en calidade de alcalde de Santiago, unha cidade que se preocupa por estar informada. Como alcalde podo dar fe, sobre todo cada 15 días en antena con entrevistas, normalmente paso polo confesionario de Luis e preguntas en directo da cidadanía. Para min sempre é un placer e unha regalía. Falaba antes da inmediatez. A radio dá voz aos que non teñen voz e alimentase desa inmediatez, dignifica a profesión do xornalista. Poderá ter unha outra liña, informar dun xeito ou de outro, pero permite que calquera dos que estamos hoxe aquí contemos a nosa historia, o fagamos en directo e demos a nosa versión dos feitos de forma directa, sen traducción nen interpretación, e o xornalismo na súa esencia, a honestidade e a serenidade. Moitas grazas a esta casa por invitarme esta noite
por permitirme entregarlle a Real Filarmonía unha honra hoxe o voso premio e tamén o Proxecto Home, un magnífico traballo que facedes, dous galardóns desta gala que eu coido que son merecentes, e tamén por inxectarme esta noite, ademais do sorriso, dos chévere e do bon momento, pois unha dose de serenidade que sempre é absolutamente necesaria nos tempos que corren. Moitas grazas e boa noite. Ser teatral, para aqueles que se incorporen agora, temos que decir que estamos no medio dunha actuación do grupo Chévere aquí no Auditorio de Galicia, dentro da gala Serenidade, que nos acompaña como convidado de excepción para os comentarios técnicos o raposo de Arteixo, señor Arsenio Iglesias. Arsenio, como ve o que nos queda de noite? A cousa está complicada. Si non vexo saída, eu imagínome que ahora infiltrarán o Canteirán, pero efectivamente, non ves que a compañía esta Chévere ben sin apenas banquillo, home, esta era unha compañía grande, o que foi o que... Non ten moito fondo de armario, non? A compañía, o que foi a esta compañía, o que está onde está ahora, que peniña. Ben, pero se el non sale adiante, a verdade é que non hai posibilidades de seguir, entón terán que infiltrar. Non, que tú, el que fan el o monólogo, coño, que ela é realmente a primadona e a boa, non? Eu creo que el se tiña que quedar no banquillo e salir ela, non? Sí, bueno, atención, sí, os nosos compañeros de Vilalba, parece que hai novidades no Auditorio de Vilalba. Adiante, compañeros. Sí, atención, compañeros, aquí desde o Auditorio Carme Estevez de Vilalba parece que hai algúns problemas. Parece que a compañía está un pouco descoordinada. Vamos a escoitar un momento, compañeros. Igual, ay, no sé corregirme. Mi corazón rompiste. Efectivamente, compañeros, confirmas as nosas sospeitas, están desafinando os componentes da compañía, nin sequera se saben as letras, menos mal que non estades vendo o vestiario e as coreografías ás que estamos asistindo aquí en directo. E non só iso, parece que o público de Vilalba se está decatando e está marchando de maneira masiva do Auditorio Carme Estevez. Non se podía esperar menos dun público afeito a ver teatro unha vez ao ano. Ben, despedimos, compañeiros, desde aquí a conexión deste espectáculo que ben se podría titular en vez de Mamma Mía, mi madriña. É que, claro. Gracias, compañeros. Saltou a bomba en Vilalba. Esta cousa... Aí está. Porque Vilalba non é un bo sitio para musicales, home, hai moita humedade lá, coño, afecta as cordas vocales, home. Atención, non quero interrumpirlo, pero acaba de sair a compañía a escena. Aí está ela. Aí está el tamén. Parece que efectivamente está infiltrado. Ben co Spiderman. Está dopado de todo, non ves que cara ten, mira. Non parece que estea moi preparado para continuar, pero bueno, en fin, alá eles saberán. Bueno, vamos ver como é a ver se o retoman onde deixaron ou empezan desde o principio. Semellas, Pardo. Os delegados están ben cheos. Que alguén do pobo necesita algo de diñeiro ou está nun aperto económico, pois o seu problema ten un arranxo ben doado. Denuncia a algún dos nosos enemigos, cobra o seu tanto por cento e todos contentos. Ela é maravillosa, é María Casares, sin duda. Mira, pai. Pois sabes que todo eso non está mal cavilado, está moi ben cavilado, moi ben. Tes un grande talento político. El non sabe nin o que idioma está falando, está noqueado de todo. E aínda te has a braiar máis cando saibas das nosas contas correntes nos bancos estranxeiros. Que matiz, mira que matiz. Ante o riso da primeira actriz teño os pelos como os dun porco, os 4 correres. Que barbaridade! ¡Qué barbaridade! Atención, porque ela parece que lle deu un blancazo. Quedouse en branco, a primeira actriz inaudito. Non sabe como reaccionar. Non creo que quedara en blanco, eso sería a primeira vez que pasara,
Si antes que Frade fun cociñeiro. Claro, é que ela está roubando o texto. Ele está roubando o texto dela, coño. Ese texto era dela, non ves que lle está roubando a ela? Por iso tiña pesadelos, eran premonicións. Corríxame se me equivoco, creo que deu un salto. Deu un salto de 4 escenas, está chegando casi ao final. Como vai por este camiño? Dille que a rebelión está vencida. A rebelión está vencida. Esa frase da última página, cara. Final, onde vai este? Pero este carrilero onde vai tan Que desfachatez. Este fato de bandidos, lugallós e foraxidos. Moi ben, ela metendo. Así que están ben mantidos, voltanse desagradecidos. Busca o espacio, nene, busca o espacio e meto o teu texto. Con todo o rigor da lei, eu lles ensinarei Pero está recomendando a un rei. Así que os enchen de honores, de enchufes e de favores, todos se volven traidores. Eu heilles ensinar a traición e máis a revolución. Matouno, final. É o mellor que podía facer, acabar con ele. Isto non estaba no texto. Unha cousa tan mala e acabar con ele no escenario. Aí está. Morrido, ben morrido. Non sei que opina vostede, pero ele non sabe nin morrer. Non sabe nin morrer, non sabe. Mira que maneira de colocar o aquel. Ela, mira a sangue dela, ves? Mira que expresiva, Que pena os nosos ouvintes que non poden ver tanta poesía sobre o escenario de... É unha maravilla. A ver, este é un monólogo. Aí está. Acabou, que estábamos un pouco despistados con tanto salto de texto. Aí está, saludando a compañía. Susurrón, Patricio Lorenzo, Susurrón. Bueno, ese Susurrón é mellor que se retire definitivamente. Patricio Lorenzo que fiche por outra compañía. Que lástima. Ben, fantástico o texto, fantástica posta en escena, unha lástima. Patricio, vamos meter agora no Centro Dramático Galego, pero claro, tamén desapareceu, é unha pena. Sí, ben, onde estuvo esta compañía, onde está? Antes eran, cantos eran antes, agora son 2 e non se levan nin ben. Pasaron de gran formato a monólogo, xa digo, eu creo que están acabados, Ben, pois... O bululú que fixeron... Atención, porque en Vilalba salta outra vez a noticia. Piden os pasos nosos compañeros por última vez adiante, auditorio de Vilalba. Sí, compañeros, outra vez aquí desde o auditorio Carme Esteve de Vilalba, porque a noticia saltou inesperadamente. Cando a compañía estaba interpretando Dame, amor, esta noche subiu o concelleiro de Cultura co bastón na man e parou a actuación a voz de basta. Mamma mía, que escándalo. Antes de subir preguntou a xente se o estaban pasando ben e ao grito unánime de non, subiu para arriba e dispersou a todo María Santísima. Así que se confirma a suspensión do espectáculo en Vilalba e despedimos aquí os 3 espectadores que quedamos. 2 son dos medios e un está dormido. Bueno, esperemos que estea dormido e non algo peor. Así que, se me permitides a expresión, compañeiro, somos habas contadas. Moi boas noches. Gracias, moitas gracias, compañeiro. Pois aí está a noticia, unha cousa inaudita, cando menos... É que era visto, vamos a ver, é que levar un espectáculo como Aba a Vilalba non ten sentido, home. Sabía que as fabas para Lourenzá, coño. Que lle caía mellor, me entendes? Bueno, pois nada, isto foi todo. Eu creo que xa podemos despedir desde o Auditorio de Galicia a actuación do Grupo Chévere interpretando a farsa do Bululú. Isto foi o carrusel teatral con os convidados de excepción Arsenio Iglesias, o Raposo de Arteixo. Moi boas noites. Continúa a gala de serenidade con noso compañeiro Luis Pardo. Luis Pardo, coño, Luis Pardo. E aplauso para Coque tamén. Parece unha alfombra vermella. Será que sube o presidente? Tócalle. Ben, vino tomar moitas notas, estou preocupado. Cada vez que toma notas o presidente nunha gala da SER, acaba como acaba a cousa. En fin, quinto premio da noite. O 5. O 5 é o terceiro número primo. Está entre o 3 e o 7
E ademais con eles forma unha terna que é a única que existe na que os números primos están separados por 2 unidades. E agora que explique Ricardo Rodríguez por que digo isto. Pero serás, creo que... Ai, no, a tú atreveste. Nadiña. No. Bueno, pois vamos a dicir a Luís, ou senón, o noso seguinte premiado que está considerada a mellor facultade de España na súa especialidade neste ano 2015. Este centro é un referente de intercambio científico para a comunidade universitaria internacional recoñecido mesmo polo prestixioso ranking de Xangai. Un nivel que mantivo pese aos escollos derivados da crise económica e de algunha que outra deficiencia estructural. Este curso puxo en marcha as 2 titulacións dobres con maior nota de corte de todo o sistema universitario galego. Premio Serenidade para a Facultade de Matemáticas da Universidade de Santiago. Recolle o premio a decana Victoria Otero. Cuidado. A ver. A ver, foto. Boas noites a todos. Síntome moi orgullosa de recoller este premio que se concede á Facultade de Matemáticas e en este momento non teño nada de serenidade. Cando pensaba nas persoas ás que corresponde, de seguida decateime de que se tivéramos que repartir esta escultura entre todos, os cachillos serían tan pequenos que non lucirían en ningures. De momento, lucirán flamantes no seu lugar moi adecuado na Facultade de Matemáticas. Pero somos moitos os que podemos enchernos da parte máis importante do premio, a parte intanxible, a parte inmaterial, xa que esa chega a todos por igual sin división. E é certo que vai a chegar a moitas persoas, pois a facultade que hoxe recibe este galardón é o que é, grazas a todos os que por ela pasaron deixando a súa pegada. Persoas moi diferentes, pero con algo en común, o noso amor polas matemáticas e o noso esforzo e loita pola mellora en todos os ámbitos. Para todos eles, profesores, investigadores, profesores de ensino medio, persoal de administración e servicios e alumnado, vai este recoñecemento. O noso agradecemento á Radio Galicia Cadena Ser, en primeiro lugar, por concedernos este premio. Que unha gran emisora como esta recoñeza o noso traballo é un orgullo e estamos seguros que será un gran estímulo para continuar traballando cada día máis, con máis ilusión aínda. En segundo lugar, e quizáis máis importante, o noso agradecemento pola vosa colaboración diaria na importante tarefa de dar a coñecer as matemáticas, as súas aplicacións e a súa importancia para a sociedade. Esas matemáticas tan presentes na nosa vida diaria, pero tan invisibles para a maioría. Tamén, como non, por dar a coñecer os nosos éxitos. Se en España se fala de matemáticas, tanto en docencia como en investigación, como en transferencia, inevitablemente o acento galego está presente. Por non falar dos grandes investigadores que levan o nome de Galicia a través das matemáticas por todo o mundo. Pero a situación, xa se dixo aquí, actual, lévame a facer un chamamento. Pido a colaboración de todos para que estes éxitos de hoxe, consecuencia do intenso traballo e esforzo de numerosas persoas durante moitos anos, teñan tamén un futuro. Ese futuro que, sin certas accións especiais, non se transformará en presente. Moitas gracias de novo e a miña felicitación ao resto dos premiados. É un orgullo compartir con vos este galardón. Gracias. Bueno, pois nada máis que nos queda xa o último Premio Serenidade. Premio Serenidade a un evento que é moito máis que un evento musical. Cada outono dende o ano 2012, a aldea de Andabao, en Boimorto, acolle un evento solidario comprometido co mundo rural e cun anfitrión de excepción. A súa casa natal convértese por uns días nun lugar único onde se mesturan concertos, gastronomía, actividades para toda a familia e as mellores iniciativas productivas do noso campo. Premio Serenidade para o Festival da Luz. Recollen o premio Luz Casal e o director do festival, Farruco Gastromán. Parabéns. Cuidado, Farruco. Enhorabuena.
noites a todos, alcalde, bueno, presidente. Me vais a permitir hablar en castellano, que es el idioma en el que me siento más confortable para expresar mi agradecimiento por este premio, mi agradecimiento por el apoyo que la cadena SER ha dado a nuestro festival. Como bien han dicho, este festival es una mezcla de música, es una mezcla de festival solidario y es una apuesta por lo rural. Gracias al Concello de Boimorto por apoyarnos en esta iniciativa, que no es otra cosa que la consecuencia del agradecimiento a la tierra en la que nací, a la tierra de donde somos. Es como darle algo de nuestro conocimiento, de nuestra experiencia en lo musical, de nuestra oferta solidaria. Yo creo que una de las cosas que más satisfacción nos puede producir a toda la gente que tenemos suerte en la vida es poder devolver algo a aquellas fundaciones, asociaciones, grupos de gente que padecen algún tipo de problema, sea de salud, sea del tipo que sea. Y en ese sentido creo que hemos, hasta el día de hoy, hasta esta edición, que ha sido la cuarta, hemos colaborado con asociaciones como la Asociación Española contra el Cáncer, hemos colaborado con un grupo de investigación de enfermedades raras de la Universidad de Santiago, hemos hecho, ayúdame Farruco, para el Banco de Alimentos, y nuestra tarea es seguir, siempre que tengamos la fuerza para hacerlo de la mejor manera posible, creciendo y ayudando, porque al final el festival tiene tres patas. Una es la musical, que gracias a todos nuestros colegas que han participado, que en estas 4 ediciones deben de estar alrededor de 160 aproximadamente los grupos que han participado, de todo tipo, no somos nada sectarios en lo musical. La otra parte es precisamente la solidaria, aportar con cada entrada que recibimos, ofrecérsela a esas sociedades, a esas fundaciones, a esas ONGs, y luego potenciar eso que habían dicho los presentadores, ¿no? Que lo rural, a ser posible en todas sus manifestaciones, esté presente, que lo rural no sea una cosa anecdótica y una cosa que esté al margen. Por lo tanto, en estos 4 años yo creo que nos sentimos muy satisfechos y en este momento, esta tarde-noche, es un momento especial para sentirnos a gusto por nuestro trabajo. Y ya está, voy a darle la palabra a Farruco, que es un hombre mucho más concreto y preciso que yo. Vaya responsabilidad que me dejan aquí. Bueno, a verdade é que despertome moitos días da miña vida e ainda non me explico por que Luz Casal escolleume para dirixir o seu festival. Ainda non sei por qué. E a verdade é que non teño máis que agradecerlo, non? A verdade é que non sei o que puido ver, pero bueno, a ver se algún día me dou conta e me sinto máis seguro de min mesmo, non? Ela se explicou moi ben o que é o Festival da Luz, é un compromiso co campo, co rural, ca cultura, ca música, unha cultura sostible. É un compromiso con todas as asociacións que ela nombrou. Esqueceuselle a última que entregamos os fondos este día 15 de decembro, que é Médicos Sin Fronteiras. Tamén destacar que, inda que son asociacións que traballan en Galiza e fora de Galiza, os fondos sempre se donan ás delegacións de Galicia. Tamén quero destacar iso. Eu non me quero esquecer, bueno, o total creo que con este ano, cerca destes últimos 4 anos, creo que estamos rodando os 250.000 euros recaudados, donados a estas institucións, que creo que é unha cantidade que nestes anos bueno, os fondos das institucións donados a estas ONGs ou estes
agrupacións pois non son moitos, pois a verdade que é unha cantidad bastante importante que axudou a moitas familias e a moita xente, non? Non me quero esquecer dunha cousa que é o meu día a día, que é os meus patrocinadores, os patrocinadores do Festival da Luz. Vou destacar simplemente os máis importantes, porque son os que máis contribúen, e da que todos, co seu graniño de arena, contribúen a que o Festival da Luz sea o que é. A cadena SER, por apoiarnos moitísimo, sobre todo nesta última edición, apoiarnos moitísimo. A Gadis, que sempre está conmigo, e co festival, e con nós, que creo que José Luis anda por aí tamén. A Fundación Paidea, o Estudio Mans de Sonido tamén quero agradecerlo. O Banco Sabadell Galego, tamén a Banca, que foi a entidade anterior que estivo con nós no festival, e tamén a MAO, non? Son os grandes patrocinadores, tamén a Xunta de Galicia, a través da GADI, que nos apoia, e como non, eu non sou moito de dedicar, pero quero dedicar este premio a xente de Boimorto. A xente de Boimorto, porque sin eles eu podo facer as cousas moi ben, pero se non fora por eles non se podería facer o festival e non se podería facer como se fai, con ese cuidado, con ese mimo, que todos os que habedes estado ali sabedes o que é, o que significa, e o vivides e o presenciades en primeira persoa, non? De verdad, ali está a súa teniente de alcalde Chus, e Luís tamén, que é a alma mater do Ayuntamento, os seus colaboradores do Concello, e a todos os veciños de Boimorto. Sin eles, isto non sería posible, e espero que os problemas políticos dos concellos e os políticos non escarallen un evento como este nese concello tan bonito. Moitísimas gracias. A foto. Listo. Bueno, presidente, tócale. Buenas noites a todos. Moitísimas gracias por invitarnos, por invitar ao presidente da Xunta. Para min é unha honra volver a estar aquí. Levamos, creo que son tres consecutivas, e eu agradezo moito esta posibilidade. Efectivamente, collí unhas notas, porque o discurso non se debe utilizar. Entón, collí unhas notas que quixera compartir con vostedes para pechar esta gala. En primeiro lugar, moitísimas gracias a José María García e a Arsenio Iglesias, porque a verdade é que fixeron unha radio estupenda, fixeron unhas conexións con Vilalba, con Ferrol e con Narón inolvidables, e fixeron unha gala francamente excepcional. A banda sonora acredita que estamos dentro dos mellores músicos, que tamén a ser é capaz de, supoño que estarán nos 40 principales, que é capaz de contratar e que é capaz de poñer a disposición de todos os que estamos aquí. O lóxico, nos discursos institucionais, aquí digamos boas noites, autoridades, amigos e amigas. Non vou utilizar esa frase porque que un político diga amigos e amigas diante de periodistas non queda moi ben. Non o digo porque os periodistas non sexan amigos dos políticos, senón porque os periodistas lle sinten moi mal que un político pode tratar de amigo a un periodista. Eso non pode ser, os periodistas son independentes, non poden ser nunca amigos dos políticos, e en consecuencia esa parte non a vou decir en ningún caso. E o de autoridades, pois tampouco, e iso que hai autoridades de todo tipo, de distinta intensidade, de distinto arco. Pero supoño que o alcalde de Santiago non se molesta si o presidente do Tribunal Superior de Xustiza, ese sí que é unha autoridade, os políticos o sabemos ben, digo que non se molestará ninguén porque creo que as autoridades de autoritas pois lle corresponden hoxe os premiados. Esos premiados son realmente as autoridades que hoxe nos concitan aquí nesta terceira gala. Luís Pardo decía que aquelo en 1982, por eso de que este o ano 82 da decana da radio, pasaron unha serie de cousas excepcionais. Como diría unha política de recoñecido prestixio en España, hubo un importante, non sei como dixo, un importante eclipse, non dixo, era... Unha confluencia. Conxunción planetaria. Os músicos saben moito máis do que os políticos se podan. Unha conxunción planetaria. Ben, non vou a recordar en ningún caso porque había unha conxunción planetaria de que política se trataba, pero
hai que decir, recordaba Luís que pasaron cousas dúas importantes. A primeira é que o presidente da Xunta de Galicia actual votou o Partido Socialista Obreiro Español. E a segunda é que o BNG fixo unha asamblea para unirse todas as forzas nacionalistas e crear unha marca, e con esa marca, pois nada máis e nada menos, conseguiu ser o segundo partido máis votado en Galicia. Ambas as cousas ocurriron unha vez na vida. Por tanto, non convén insistir nesto. Pero tamén é certo que a única vez na vida, o digo porque o director xeral da cadena SER debe saber, porque daquelas creo que estaba por Washington, que unha vez aquí o estaba, os que estábamos aquí podemos dar testemunha, tamén ocurriu algo excepcional, tamén unha conxunción planetaria. Eu vin como a cadena SER entregou un dos premios á Iglesia, concretamente o de Anda Catedral. Eso o vimos aquí, en directo, como a cadena SER desmantelaba a cadena e entregaba a cadena COPE un recoñecemento explícito que todos aplaudimos, porque a cadena SER cambiou durante ese tempo pois algún dos premiados. Estou convencido que o feito de darlle un premio ao decano dos abogados de Galicia, polo feito de que fora en algún momento o diputado ou o senador polo PP, isto non ten nada que ver, porque se lle dá como decano, e ademais o decano dá moita caña ao PP, dende que foi senador do PP. Pero o certo é que é un gran abogado. As cousas como son, o defecto que tivo foi ser senador polo PP, pero é un gran abogado, é decano de todos os abogados, e eu creo que ben merece ese galardón. As penas as impoñen os xuíces. Todos vimos aquí durante este inverno un xuízo apasionante, donde había abogados que decían que eran inocentes e outros que eran culpables, só lles caíu 20 anos. Non sabemos exactamente cal dos abogados tiña razón, pero supoño que o xurado e o xuiz debían ter algunha razón cando lles caeu 20 anos. Pero quero dicir que do mesmo xeito que os abogados estamos feitos para defender a cadena SER e a COPE, pois tamén están feitos os abogados para defender, porque a tutela xudicial efectiva é un dereito constitucional. A Real Filarmonía, efectivamente, 50 músicos, 14 nacionalidades e 20 anos, é todo un récord. Me parece moi ben que non lle deixaran interrumpir con este programa os entrenamentos, como diría Arsenio Iglesias, os ensaios da banda. Creo que ben merece este premio, eu quero sumarme a este recoñecemento. E 25 anos do proxecto HOME, que finalizan este ano, estamos xa en decembro, pois foron 25 anos de determinación, 25 anos de dificultade e 25 anos pois de un crego que se meteu a médico, a psicólogo, a psiquiatra, a asistente social, e que hoxe nos sentimos orgullosos de Proxecto HOME Galicia, porque creo que dentro de todos os proxectos HOME probablemente sexa un dos proxectos máis interesantes. Hai máis premiados que non vexo desde aquí, pero sí quixera agradecerlle a posibilidad que me dá a decana da Facultade de Matemáticas de facer algo con ela. Me explico, porque non vai a ser que se interprete de forma incorrecta. Resulta que unha vez me invitaron á Universidade de Santiago, onde eu estudiei, na Facultade de Dereito, pero non na Facultade de Dereito, sino na Facultade de Matemáticas. E eu iba moi orgulloso, porque creo que as universidades as hai boas e regulares, e as licenciaturas, as titulacións, as facultades, as hai tamén excepcionais e menos excepcionais. E a Facultade de Matemáticas é excepcional. É un das mellores, a mellor de España, con permiso do resto. Entón me invitan ali, vou ali encantado. Bueno, se monta un follón enorme, non podo entrar na facultad. Me insultaron con moita intensidade, lle dixen a decana se estaba preparado, me dixo que non eran da Facultade de Matemáticas, que eran de outras facultades. E, polo tanto, para min é unha honra estar aquí e poder facer as paces coa decana da Facultade de Matemáticas. Despois hubo un xuizo, porque parece ser que lesionaron algúns policías, e lle caiu unha pena, de acordo coa sentenza correspondente, e tamén o culpable volvín a ser eu, porque fui o responsable dese xuizo desa pena. Pero, en fin, hoxe nos reconciliamos, bromas aparte, e creo que esta Facultade de Matemáticas é un modelo da excelencia universitaria. E, por suposto, Luz
Luz acredita que hai luz no rural. Luz acredita que hai luz na música. Luz acredita que hai luz en Galicia. Luz acredita que hai luz en Luz Casal. E iso nos enche, nos reconcilia con todas as dificultades, porque se pode vencer esas dificultades. Luz que fala casi cantando, esa voz especial, é unha voz que nos acompañou durante os últimos anos e que nos acompañará durante moitos anos máis. Eu finalizo, non teño máis notas, bueno, sí, dicirle ao alcalde unha cousa. Efectivamente, o alcalde e eu coincidimos esta mañá nun acto de a Fundación Vodafone, me dixo, voute ver pola noite, e dixen, hasta noite. Entón, hoxe, acreditou el aquí, e dixo, coincidín co presidente pola mañá, como me cambiou a vida. Eu estou convencido que non se refería polo feito de coincidir comigo 2 veces, senón polo feito de ter que estar hoxe ás 10:30 da noite, 11 menos cuarto, perdón, en hora 25, Cadena Ser, Radio Galicia. Señoras e señores, insisto que para mí é unha honra. Non sei se Luís Pardo terá razón, e este será, dice él, bueno, e o presidente estuvo no anterior, e no anterior o anterior, e este pode ser o último. O non. Como diría outra persona. No. Pero, si me permito hacer un inciso al director general de la SER, me parece un tío interesante, la verdad. Dice, hay 3 cosas que vertebran España. El Corte Inglés, la Guardia Civil y la cadena SER. No, no estoy de acuerdo. Una de las cosas que vertebran España es Correos. 40.000 carteros los hay en todos los pueblos de España. El Corte Inglés no está en todos los pueblos de España. La Guardia Civil ya ha cerrado varios cuarteles, pero la cadena SER sí. En todos los pueblos de España está la cadena SER. Y por eso me sorprende que siempre se estén quejando que no tienen emisoras la cadena SER. Y que no tienen postes. Y que la Xunta les trata fatal. Pero hombre, pero si estás en todos los pueblos de España. 12 millones de oyentes la cadena SER. 1 de cada 2 radio oyentes escucha la SER. Querido director general, me da la sensación que tú perteneces a la antigua radio, a la vieja radio. Ahora hay que hacer radios nuevas, con formatos nuevos, con líderes nuevos. Ten cuidado, porque esto de pertenecer a lo antiguo tiene problemas, ¿eh? Te lo digo porque, en fin, estas cosas se comentan en la cadena SER y en otras radios de España. Por lo tanto, no sé si vendrán aires nuevos o no, pero yo soy de los que digo que lo bueno tiene que permanecer. Y por eso el alcalde de Santiago, que dixo hoxe aquí, nun acto de valentía, que lee pouco medios de comunicación, pero escoita moito a SER, o cual é un mensaxe clarísimo, pois eu teño que dicir que eu tamén coincido co alcalde de Santiago, non na primeira cuestión, pero sí na segunda, porque eu non escoito a SER, pero leo a SER. Por qué? Porque non teño tempo de escoitala, pero me pasan a transcripción completa. Entonces sei o que dicen exactamente de min. É dicir que a cadena SER é serenidade, con todos os respetos, se nota que hai xente que non escoita os informativos da SER. Por lo menos, algúns informativos nos que salimos algúns. Pero, en fin, sobre isto non vou incidir porque mañá hai sesión de control. Mañá o BNG me vai a preguntar si me parece ben o goberno de Rajoy que fixo en Galicia. O Partido Socialista me vai a dicir si teño algún tipo de estrategia económica. AGE me vai a dicir que raro, que estou privatizando a sanidade outra vez, e que, por lo tanto, que teña cuidado. En fin, teño sin preparar as preguntas, son as 11 menos cuarto, e eu pido, por favor, mañá, que nos informativos, por lo menos de mañá, na SER, haxa moita serenidade. Moitísimas gracias. Bueno, presidente, xa que estamos con futuribles para o ano que ven, podo contar o que me dixo da gala do ano que ven a última vez que falamos, aínda que estamos vostede usos? O presidente díxome, se perdo as eleccións, o ano que ven vou contigo a gala e métome co presidente da Xunta. Vamos, o que fago eu todos os anos, non? Gústalle. Ata aquí chegamos. Gracias. Ata o ano que ven, que repetiremos aquí na gala dos Premios Serenidade.